Tempus fugit. E pasa xiña, xa o creo. Cambios, cambios, cambios e máis cambios. Estes últimos dous anos estiveron ben cheos de cambios, para todas. Quén nos ia dicir que entre as nosas preocupacións diarias, de súpeto, entraría unha pandemia mundial que o cambiaría todo? Témolo que admitir, gústannos os cambios, gústanos adaptarnos ao que ven, se aquí, añá aló, viaxes en billete de volta, Erasmus aos 28, volta a Galiza. Este ano 2022 preséntase cheo de incertidume, pero nós continuamos coas mesmas ganas de compartir contigo as nosas experiencias. E ti, ves con nós?